ver con ese acordeón de aí. Non ten nada que ver porque este é un acordeón bisonoro. Que quere dicir este? Dos sonidos. Sí, dous sonidos, pero dous sonidos nunha mesma tecla. Nunha mesma tecla dá dúas notas. E dá dúas notas dependendo de onde movamos, hacia onde movamos o que temos aquí no medio, que é o fole. Fole, ou en castelán, fuelle. Dependendo de como, de se abrimos ou pechamos, dá unha nota ou outra nun mesmo botón. Vedes que eu non movo isto, estamos dando dúas notas. Ben, este, por que nese momento tivo bastante importancia? Pois precisamente porque non facía falta aprender nin armonía, nin nada para saber un pouco manexar este instrumento. Porque o mesmo que pasa na melodía, aquí, o mesmo pasa neste lado de aquí, que é onde están os baixos. Se eu pulso aquí e pulso nos baixos, pois sona ben, igual, o sea, non tiñan que pensar agora vou cambiar de acorde, que acorde fago, senón que xa o propio instrumento che daba os acordes que necesitabas para tocar. Eso o que, bueno, escoitadesme ben así igual, non? Eso o que provocaba, pues, eso que para temos unha serie de tons que son os baixos e os acordes que temos que saber que acorde temos que usar en cada nota. O sea, este instrumento xa requería un poquinho máis de preparación. Exactamente igual que un acordeón piano, que un acordeón con teclado de piano, pero ten unha cousa que ten máis ventaxa, que eu na man dereita podo cambiar de tonalidade simplemente coas distancias que gardo na man. Eu se vou cambiando, se dou un acorde aquí, coa mesma distancia da man, cambio de notas, e vai cambiando a sonoridade. Podo tocar calquera melodía sin ter que andar a pensar nas teclas negras estas que ten o piano. Agora vamos aquí a tocar os xeitosiños, porque unhas das formacións que apareceron gracias á conxunción de acordeón e gaitas. Bueno, eu toco nunha formación treixadura que a música está fundamentalmente formada por dúas gaitas, tamboril, bombo e acordeón. Entón, aquí temos a 4 artistas, que é Víctor Vázquez, Miguel Romero, Anxo Xesteira e Roi Xesteira, que van a tocar unha peza neste caso. Eu vou acompañar co bombo, se me deixa. Van a tocar unha rumba. Unha rumba... Vamos a escoitar a conxunción das gaitas, que vamos a explicar despois como funciona a gaita e a acordeón. Pues ya vamos para atrás. Sí.